Tras moitos anos loitando contra a hame, Merche Álvarez atopou en Corea do Sur un tratamento que podía axudar a frear o avance da súa enfermidade. Despois de máis de 2 meses no país asiático, a cambadesa regresa con melloras notables na súa saúde. Pois eu de maravilla. Eu para que vou dicir o contrario, eu encontrome de maravilla. É un cambio de dicir, cambioume a vida, fun para algo, conseguímolo, hai un resultado, e entonces eso anímate moito máis. Os primeiros cambios que notou foi na súa enerxía. Teño moitísimo máis aguante. Ahora chego ás 12 da noite perfectamente, levo un día completamente normal, eso foi o que máis. Todo o mundo que fala comigo, todo o mundo me di que na voz xa se me nota, non fai falta coller aire para seguir falando, collen un montón de chorro de voz. As melloras físicas nótanse especialmente nos seus brazos e pernas. Empezo a xogar con o meu corpo. Antes poñame de pé e simplemente podía aguantar o xusto para facer un cambio da silla, pois esta a silla do coche ou desta silla ao sofá, e agora dou os meus primeiros pasos con axuda, podo facer un trayecto xeitoso. Estas melloras na mobilidade permiten a Merche ganar autonomía e calidade de vida. Gano calidade de vida e sobre todo a persona que me axuda non fai falta tanto esforzo. Pois mira, donde aparcamos antes, pero ti que tontería, antes non me podría poñer de pé en riba dun bandén porque me perdía o equilibrio, me desequilibraba, e agora subín en riba do bandén, din 2 pasos, sentime na silla. A evolución de Merche nas vindeiras datas marcará o prazo para continuar co tratamento. A cambadesa agarda que, vendo os avances, as administracións axuden nas seguintes citas. Agora, Merche comezará a realizar actividades para gañar músculo, tanto cun fisioterapeuta como pola súa propia conta na piscina.